Bo día a todos e a todas, excepto os que están a comer de balde, como soe ser o goberno autonómico, que parece que estas cousas non lle interesan e abandona o hemiciclo a toda velocidade para non escoitar a realidade. Eu lle vou explicar, señor Centeno, o que cambiou entre 2009 e hoxe. O que cambiou entre 2009 e hoxe é que unha diputada que está aquí, Marta Rodríguez Arias, daquelas cada mes facía unha rolda de prensa no Hospital Comarcal reclamando estas mismas cousas que hoxe reclamamos. E hoxe, con cobardía, non só non aparece aquí, sino que deixa a vostede defender o que é absolutamente indefendible. Esa diputada do Partido Popular chegaba incluso a comparar o Hospital Comarcal cun ambulatorio, eu tamén. E se seguimos nesta situación, non só vai a ser un ambulatorio, pode ser incluso un tanatorio. Porque non é de recibo que a cidadanía do Hospital Comarcal do Salnés estea tratada como a cidadanía de segunda ou de terceira. E donde, simplemente polo feito de nacer no Salnés, tes máis oportunidades de morrer se necesitas que unha ambulancia medicalizada te atenda, porque non se cumplen ni siquiera os criterios da Organización Mundial da Saúde. Para todo, Pontevedra, Estrada, o Salnés, unha soa ambulancia. Cando a poboación está moi por encima do que recomenda eses requisitos da Organización Mundial da Saúde. Pero podo ir moito máis alá. Non só falamos deso, que vostede chegou aquí en gana e minte a cidadanía. É curioso que as rotondas do Salnés e as gasolineiras do Salnés teñan outros usos. Por exemplo, trasladar pacientes nas gasolineiras e nas rotondas. Cando os protocolos de infartados agudos do Sergas dicen, de forma expresa, que en caso de infartados non se recomenda, tanto situacións excepcionais, o traslado entre ambulancias. O propio protocolo do Sergas plantexa esa situación. Pero que no Hospital Comarcal non existe un protocolo para eses traslados. Por lo tanto, vostedes están facendo o que están facendo. E claro, vostede me fai referencia a Google Maps para falar de tempos. Eu que son de Vilagarcía non me fai falta falar de Google Maps. E se vostede é capaz de chegar en verán de Vilagarcía a Sanxenxo en 29 minutos, lle digo que cambie vostede por Fernando Alonso, que seguro que os de McLaren terán un novo mellor resultado que a actual situación. Porque isto de Google Maps será o que sea, pero veña conmigo e trate de chegar de Vilagarcía a Sanxenxo en verán en 29 minutos. E máis, vostede fala desa situación concreta, grave, e por que non actuou o helicóptero de emerxencias? Lle digo por que? Porque o Hospital Comarcal non ten heliporto. Lle digo donde vai o helicóptero a colleros que teñen un problema en Vilagarcía. O campo de fútbol de Rubiáns ou o puerto comercial. É dicir, en Vilagarcía o heliporto do hospital é un campo de fútbol ou o muelle comercial. Lle parece serio eso para unha cidadanía como a nosa? O que non temos dereitos de Vilagarcía, os de Arousa, os de Salnés, a recibir igual condición que os demais? Parece que non. Parece que a vostedes eso lles dá absolutamente igual. E lle vou a poner encima da mesa outra cuestión. Se plantexa a ampliación do Hospital Comarcal. Ademais de non ter ambulancia medicalizada, non temos UCI, por tanto, temos un problema doblemente grave. Pero que ademais esa ampliación é un bluff. É un auténtico bluff. Se pusieron as casetas de obra. Se pusieron as vallas de obra, pero non se está a facer a obra. Sabe cantos operarios hai cada día nesas obras do hospital? Un operario. Eso sí, paseándose moito para que se llevexa. Pero non hai obra. Non se está a facer a obra. E poño outra pregunta encima da mesa. Sabe o que está pasando nesa obra? Que cando se replantean os planos resulta que a ampliación non lle escolle no terreno. Me pode explicar como é eso? Lle dou outro dato. Se utilizan cartos públicos para adecentarlle a unha empresa privada un terreno para aparcamento. Agora público. Dentro de 2 anos privado. Se lle pon unha valla e se lle cobra. A obra fixo Juan Pueblo. Pero automáticamente nos terrenos do Concello de Vilanova se fai un parque privado en terreno que é monte, que polo tanto incumple o urbanismo e non pasa nada, e se lle cobra aos usuarios do hospital 2 euros por ir a un parque privado donde te dan un ticket donde non aparece CIF nin nada de nada, donde sin siquera se pagará o IVA ou se pagan os impostos, e vostedes miran para outro lado. Esa é a situación do Hospital do Salnés. E eu me pregunto como ten vostede a cara de vir aquí a defender esa situación e como ten a desvergonza a deputada de Vilagarcía de non subir a esta palestra como subía antes a reclamar que se dé dignidade aos veciños e veciñas de Arousa. Sinceramente, esta é unha das situacións máis complicadas nas que eu me vexo nesta Cámara. Porque os que acudimos ao hospital temos que ver como decenas, centenares de usuarios nos reclaman que fagamos o posible, porque as súas vidas dependen delo. Porque non é de recibo que teñan que facer o traballo, que teñan que facer os Sergas, protección civil, que teña que ir protección civil ao PAC a recoller os especialistas e que teñan que ser outros que enfagan o que non fai os Sergas.
e que, polo tanto, unha vez máis, é unha situación de risco e unha posibilidade de morte certa vivir no Salnés, porque vostedes condenan a esa poboación a uns servicios asistenciarios de segunda calidade. E se non morre xente, sabe por qué? Polo esforzo e a capacidade de traballo dos profesionais do Hospital do Salnés, que están facendo moito máis do que se lles podía exixir. E vostedes miran para outro lado. Incluso están condenando a unha situación de estrés laboral brutal a eses profesionais que atenden o que desatende o goberno. Sinceramente, voume moi defraudado e, sobre todo, preocupado pola cobardía dunha deputada que decía cousas bárbaras deste hospital porque había que reclamar e agora que gobernan eles miran para outro lado e non fai nada. Gracias, señor Fajardo.